tal, señoras e señores, como estades? Benvidos ao A Voltas co Prato, o novo A Voltas co Prato. Fixadevos que plató é, fixadevos que pantalla, fixadevos que público, que cociñas, que de todo. Antes de nada, vou pedir un aplauso para a xente que nos acompaña no primeiro A Voltas co Prato. Un aplauso para a xente do público do programa no día de hoxe. Neste programa xa sabedes que están cambiando cousiñas, hai xente que, bueno, estamos probando cousiñas novas, pero o que non cambia é o noso Instagram, @voltascoprato, aí podedes ver todas as receitas que temos penduradas todos os días do ano. E atención, porque temos un sorteo para estrear o noso novo plató e o noso novo programa. Entrade, por favor, en @voltascoprato, porque sorteamos un libro de receitas, que vai ir asinado por todos e todas nós. E agora sí, eu sei que hai moita xente que está desexando que veñan os nosos queridísimos cociñeiros, así que vou pedir un fortísimo aplauso para os grandes deste programa. Xulio Mato, Begoña Vázquez, aplauso para eles. ¡Qué guay, Guau, que grande este. Qué guay esta xente, Hai moito espazo aquí, Enorme, Hai moito enorme. espacio, Non sí? estás un pouco sorprendidos con ter tanto espazo? Sí? Sí, Podedes, mira, É que a túa camisa. xa estamos, Sí? xa estamos. está ben. Cambiou todo menos a túa camisa. Xa estamos. Bueno, que tal pasaste ese fin de semana? Moi ben. Moi ben. E ti sábelo ben. Podemos decir que sí, que sei bastante ben o ben que o pasamos, non? Estuvo ben, Sí, estuvo ben. disfrutámoslo porque estuvemos xuntos, Sí. señoras e señores. Estivemos xuntos porque a nosa querida Begoña Vázquez tivo a ben abrir o seu novo restaurante. E ali estivemos os do A Voltas co Prato, por, bueno, Sí. apoiándoa, botándolle unha mão, acompañando, aí estades vendo as imaxes nas que Xulio Mato tamén traballou. Eu tamén, mirade, Mira, fixade como foi traballei. o único que fixo, Como Eso. traballei, Eso. Como traballei. E máis, fixo un arroz con carabineros, Begoña Vázquez, con Xulio Mato, que non provei por deixarlle á xente. Moi ben, E iso non se conta. Fixen ben. Fixeches ben. Vale. Tá, Ali xa te Alegrámonos- invita, outro día te Que invitamos. sepas que estaba rico. Exacto. Alegrámonos de que Begoña Vázquez abra o seu novo local, nós fomos ali probalo, por favor, animamos a que vaya todo o mundo a verín, a ver a Begoña Vázquez esta, maravillosa Begoña Gracias. Vázquez. Neste programa sabedes que o que nos gusta é cociñar, así que a primeira convidada do Novo A Voltas co Prato é Marisé de Arcade. Hola, son Marisé, de Arcade Sotomayor. Na miña casa comemos moitas veces borraxo, ás veces fritido, con un adobiño de allo, perixel, uns hueviños fritos, con as patacas, uns pimentiños de padrón. Bueno, delicio riquísimo. Nada, gustaríame saber como me van a sorprender estes dous cociñeiros da Luz Vega. Veña, gracias e un biqui. Aí está Marisé de Arcade, perdón, que nos pide raxo. Co raxo xa me relaxo, non? Que é o título un pouco do programa, así que imos intentar sorprendela con receitas das que nos gustan a nós aquí neste programa. Don Xulio Mato, como estás? Veo que teño, Veña, que vas facer? Vou facer un rolo de raxo Un rolo de raxo. e vámoslo rencher con bastante manteiga, Bueno, xa estamos. cun armazás, e despois vámoslo especiar así un pouquiño. Xa Moi está. rico, e despois vámoslo bridar, vámoslo marcar e vámoslo rematar no forno. Para rematar no forno? Sí. Estás seguro de que te chegou a Bueno, electricidade ao forno? Sí. Vale, por si acaso, porque despois pasan cousas e non queremos, Tes electricidade? Creo que sí. Perfecto, ten electricidade, Xulio Mato. Luz ten. Vai facer un rolo de raxo, don Xulio Mato é Así enrolladiños. Begoña Vázquez. Pois eu vou facer unhas brochetas, unhas piruletas brochetas. Que? Piruletas, recheas de Espetos. En galego, espetos. espetos. Ves, ainda teño que aprender, Pero non é que non se di brocheta, carne espeto. espetada. A vella vai morrendo, vai aprendendo, ese é o meu caso. Pois, Vale. vou facer un lomo recheo, vou facer así como uns espetiños recheos de queixo e champiñóns. Per lanzada, e non che quedan ganas de traballar despois do fin de semana. Bueno, estou algo cansada, pero Non será porque traballaxe. traballei bastante, traballei bastante. Vale. E por vamos facer unha mayonesa dulce que xa verás que rica lle queda. Correcto. A min Con gusta. tomate, con Oh. mermelada de tomate Oh. e un pouco de aceituna verde. Que lle dá ese rollo así piunch. Bueno, o raxo do fondo do programa está relaxado, a ver como quedan os nosos raxos, os nosos lombos. Señoras e señores, cociñamos. Raxo, na Voltas co Prato, imos con Xulio Mato. Vamos alá. Toma! Esta é das túas. Si vedes a Xulio Mato, guau, servindo ali así, Facendo así. ca peña. Quen é Batman? Quen é Batman? Non sei quen é. Mira que Quen é raxo, Batman? bro. Mira, raxa de lomo. Mira, Este máis. vamos a ir abrindo. Veña, dalle. Vamos a ir abrindo así, en libriño.
Vamos con cuidado. Que nos rompe, non pasa nada. Vale. Vamos a intentar que non, vale? Vale, porque o raxo... O raxo ten estes tendonciños por aquí que pode ser que... Pero é sinxelo de Porque cociñar. os coiteros aínda non nos cambiaron, pero sei que nos van a cambiar. Porque veñen en camiño. Este non sabe se corta máis por aquí ou por aquí. Vale. Veñen de camiño, Veñen de vamos ter camiño. coitelos novos e de todo novo. De todo novo, hasta camisas, cañotas. Vamos ter de todo Bueno, novo. entón mira, Para, A ver. o teléfono. o teléfono, temos teléfono novo tamén. Temos teléfono novo, e a min ás veces olvídense máis cores, esquéceme porque xa teño unha edad. Entón empezo a esquecer cousas. Mira que maravilla, Antes de que diga o teléfono. Mira que maravilla, Parece unha sábana. Novo teléfono a voltas co prato, chamádenos. Ese non é, ese é o vello, así que non chamedes ese. Chamades ese, non vos vai coller ninguén. Chamade o 881-365536, vale? Ese é o teléfono a voltas co prato. Vai vos coller un contestador coa voz maravillosa e inigualable de Rocío Barrio. E aí deixades... Xa, Rocío, a nosa guionista de cabeceira. Hola, está vostede chamando a voltas co prato. Se quere concursar, entón deixes aí os teus datos e nós chamamos para o concurso. Un concurso que vai ser novo, pero imos repartir igualmente cartos. Así Mira. que moi atentos e atentas ao que Outra pasa no sábana. programa. Outra sábana. 3536, perdón. Bueno, xa temos as dúas. Isto podemos llevar uns golpes para espalmalo, pero como nos quedou bastante ben definiño, vámoslo deixar así, Pero vale? porque ten que ser fino, entende? Ten que ser finiño porque vamos necesitamos que se nos cociñe. Vale. Sí, Pero despois vamos a facer un truquiño para que se nos cociñe máis rápido. Vale? truquiño, Que eso non sabe ninguén, solo ti máis eu, agora mira. O truquiño rápido. No, que vou dar un truquiño. Bueno, mira, vamos a deixar o lombo que xa temos aberto, non espalmado, e vamos a ir co recheo. Ostras, teño unha dúbida ahora. Que Bueno. iso do truco. Pois igual é un pouco tarde. Tenemos o cacharro. Non o sei. Pero non vou dicir o truco aínda. Despois probamos a ver se vai, vale? Mira, Vale, despois botamos probamos. un poquinho de manteiga e, como sempre, un poquinho de aceite tamén. Pa que? Damos. Pa que? Para que non se queime Pa que non se queime o que? a manteiga. Moi ben, moi ben. Un aplauso para Cañotas, que está atento. Programa 1001 hoxe, 1001, Programa 1001. 1001. 1001. Bueno, pues mira, Cañotas, a manteiga, Onde xuño? poñémola a derreter, vale? E mentre xuño? vamos picar unha cebola así fermosa, vamos a picar picadiña, e despois vamos a botar... Aquí teño 3 mazás. Dúas Sí. van ser por recheo e outra vamos a agardar para poñer unha guarnición, vale? Non é para o truco. Non é. É por se me sobra tempo facemos unha guarnición. Vale. Joder, que emocionado estou, Pois eu tamén, estou moi Con contento nosa de obra moi contento de plató, vir. Eu xa non sabía... a golpe xa de non me xuño, aguantaban xa- na casa, non me aguantaban na casa. Oxe, a mí fervía, No, eu subía polas paredes. Este xa. descanso foi demasiado largo, verdad? Sí. Ás veces xa... Home! Que tal, Bueno, chicos? muller. Sí. Que tal, como está? Moi ben. Ben. Ben, todo moi Que tal ben. as 3 semanas A sin ver, nós? extrañeivos. Oh. Sí. Sí. Tampouco tanto, pero algo Pero un sí. pouco sí, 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 a Nos veces a ti- pensaba. nos a ti tamén, Sí, a veces pensaba, Bueno, onde por lo andarán, que andarán facendo? Cañotas deitado. Que, home, eso xa o tiña claro. Digo, xa lle collería mármol de o sofá. Vou deixar a Xuli Mato aquí, imos ir con Begoña. E aproveito para contar unha cousa, vamos con Begoña Vázquez. Sabes que pasa ahora no programa? Que pasa? Ti sabes que hai unha persoa, un técnico de son neste programa, Sí, que sempre nos vacila. Sí, nos vacila. Vale, pois agora, con o novo programa, podemos ver o jeito. Podémoslo vacilar. Podemos vacilar, aí está. Jaime, a ver se podemos ver a Jaime, compañeros, bro. Ostras, mira, a ver, mira. Moi ben. Jaime, mira, que se vexa, Jaime, que lle vexa Galicia a cara a persoa que se mete con nós. Aplauso para este home, por favor. Que beleza, que preciosidade, que gusto da velo. Jaime, que música lle poñemos a Begoña? O sea, por exemplo, Kim Barreiros, non sei. Perfectamente, A que ti podría queiras, ser. Jaime. Tómala, non sabe nin calé. Toma. Mira, Mira. a ritmo. Ese Jaime, vale, vai estar con nós todas as tardes. Bueno, xa estaba todas as tardes, pero agora podedes ver a cara a persoa que se mete con nós co arte do teclado. Exactamente, mira. Veña, vegos, palmáchole un pouco. Bueno, espalmeino un pouquiño. É que vamos facer un pequeno invento, vale? Outro. Queres bater os ovos? No. Veña, home. Enróllate, home. Si me preguntas, Enróllate aí. digo que non. Ahora, si me pides, por favor. Por favor. Ahora, nesta nova temporada, ainda non sei se podo dicir un taco, entón vou dicir... Por favor. Vou ser amable, por favor. Gracias. Mima, estou emocionado. Estou Pedidme, por cambiando. favor, unha cousa. Bueno, que vamos a facer? Vamos a cortar finiño o lomo, se non o sabemos cortar nós, pois que non lo corta o carniceiro ou a carniceira, e estirámoslo ben. Vistes que os palmei,
ca... onde está? Aí. Aquí deixei. Deixeina aquí. Espalmeino un pouquiño así, cunha... Cun rolo. Cun rolo de amasar, perfectamente, espalmámoslo así un pouquiño. E agora vámoslo reencher cun pouquiño de queixo en loncha e un pouquiño de champiñón. O champiñón hai que cortalo finiño, vale? Vale. Entón, cortámoslo finiño. Así. Vamos. Aí. A ver, o raxo está guai, porque o raxo gusta de todo o mundo, os nenos gustalles moito, o raxo. Exactamente. Pero claro, ti estás intentando... É verdade, Jaime, tens razón. Pero ti queres darlle un pouco o toque supremo. Claro, O toque de Begoña, va, outro rollo. Facer outra cousa. Tamén, senón a vida é moi aburrida, sempre así... O sea, No, contigo non, No. Oh, contigo podo vos asegurar que non. Aburrida a vida con Begoña, va. Intento que non sea aburrida. No, no. Estamos aquí 2 días, hai que divertirse Sí, tamén. sí, E un xa correcto. pasou, Correcto, un xa pasou. Sí, O sí. sábado pasou. Sí, sí. Vai contando para atrás. Sí, sí. E vai. Pois é así. E depois que vamos facer? Vamos salpimentar todo antes de deixalo, vámoslo deixar cerradiño. Vámoslo salpimentar todo e por vámoslo facer uns espetos, pero ancho. Para a Vámoslo xente que está cerrar. cociñando agora, estamos antes do telexornal, na televisión de Galicia, pois a xente que está preparando, igual pa hoxe non chelas, pero pa mañá. Sí, perfectamente, eh? Pa mañá vas, compras un raxo, un champiñós, Champiñóns, se para che que che bata gustan. os ovos. E tamén, se non che gustan os champiñóns, podemos los rencher de xamón, por exemplo. Tamén, eso tamén lle está gusta a moi boa xente. idea. Ou chourizo tamén, equivale todo. O que nos guste na casa. Moi ben, Agora, un pouquiño de sal. De feito, se tes algo desto, xa o faz pa hora pa cear. Sí, perfectamente. Boa hora da tarde, Sí. ves o telexornal, Mentres ves o telexornal, vas estás cociñando. preparando. Aí, un pouquiño de pementa. É que ahora en xuño xa os días son moi largos, xa se lle nota os días. Xa se lle nota. Xa se lle nota os días. Sí. Sí. E con este solazo, Eu indando que teño que montar o huerto. que dixo? Vou tarde este ano. Vas tarde. Sí, a ver se a xente que ven un de min me trae unhas cebolas e uns... Veña, uns tomates ou vamos algo. chamar a primeira convidada desta temporada de verán do Voltas co Prato. Recibimos con fortísimo aplauso a Marisé de Arcade en Soutomaior. Por aquí, por aquí. Que tal, como estás? Moi ben, Benvida. gracias. Benvida. Moitas gracias. Vouche fazer unha pregunta porque realmente... Personal. Sí, no. Dasme medo, É moi persoal, porque non sei se é Marisé ou Marité. Sí. Sí, Marisé, vale, para que me quede claro, porque me estaba aí, o meu cable estaba chispando. Estou acostumbrada. Sí, non pasa, Sí, sí. ás veces. Mira o que Vale, está pa- facendo Bego, arrímate, arrímate, Sí, sí. Bego. Bueno, estou facendo roliño, ves, que vou apretando, levo o champiñón. Gustan os champiñóns? Sí. Bueno, menos mal. Teño bo dente. No, porque hai xente que non lle gustan, entón aí xa estou máis fastidiada. Ah, non hai problema. Entón, que vamos facer? Vamos a espetar, temos 4 espetos aquí. Oh. Vou medir. 10. Se tiñas, entraches no en compañía. Vamos con cortar- metro onde metiche o metro. Vamos cortar a metade, así. Devolvímoslo E o que agora. vou facer é agora espetar, vámoslo empanar e por vou no freír. Ah, que rico. Entón vai quedar así enteiro. Depois ao cortalo vai salir así o queixiño para fora. Que ben, que bonito. Pero Xa queremos verás que ver ben como queda. espeta lo primeiro, a Sí, ver. sí, a ver. Queres que espete? Aí, espeta. Ole. Pero que estalo tapando co outro, Bego. Ah, bueno, espera. Cachis. Aí. Aí vai. Ahora soltamos un Wow, olillo. que Ole. maneira de espetar, Que ben, que Mira ben. como espeta, Oh, da medo, non vamos a meternos con ela. No. Que nos clava un pincho de eso. No, estou mansa. Hasta máis. Sí, ahora estou mansa, ahora Ui, amansei. que alguén se mete con ela que ferramentas estas. Sí. Sí, Así. en una biches como lle gusta espalmar, é así. Tú sabes Sí. como golpeas cousas. Ui. Sí, Xulio tamén, mira, tamén lle gusta espalmar. Sí, Catro mellor- espetos. Mellor non meteros con 4 vos. espetos, e agora vou espetar este aquí tamén, porque Ah, así xa por os riba. empano todos xuntos. Moi ben. Moi ben, perfecto. Pois esta idea que ten Begoña Vaz que hicimos ver a de Xulio. Pois vamos a mirar. Xulio Mat, a ver que nos trae este Hola, home. Julio. Moi ben, Marisé, benvida. Moi ben. Mira, Pois mazás. mira, eu estou aquí Ah, que facéndoche, rico. mira, un relleniño aquí que é cebola e mazá, nada máis, vale? Sí, é manteiga. E manteiga. E manteiga. E agora, mira, agora vai Recheo. levar Todo moi lai, non? un Sí. pouquiño, a mazá, sí. Canta manteiga e botache. Un pouquiño. Canta manteiga e Un botache. pouquiño, unha noz. Mucha. Unha noz. Unha señora noz, Unha noz. Mira, Cheira ben, cheira vamos a ben. meter un pouquiño de canela, un pouquiño de clavo en pó. No. E vamos a meter unha pouquiña de pementa negra Espera, e un porque chisquiño de sal. non lle preguntaches. Se Pode lle- haber un drama aquí, Porque Xa empezamos, non sabemos si Marisé é amante da mazá cociñada, desa mestura doce salgado. Sí. Sí, teño probado cosas así. Entón non, Pues, non poñades o toma de drama. frasco. Non poñas o drama. De rasco. Poñas o drama. Ah, Nada. O sea, que che gusta todo. sí, teño Bueno, bo moi ben. dente. No, isto vai a quedar moi Teño ben, bo ademais. dente, Vamos bo deixar dente. que se nos Me cocine. gusta o dulce co salado. así. As mesturas. Sí. Pero está ben. A mí me gusta, na casa tamén experimento.
Pois hai que Aquí todos os días, non. Depois pedime, que cosa máis rara estás facendo? Eu que sei, a ver se se come. Ostras, Pero eso é moi- moi... Depois igual que chamar a Telepizza, ao mellor, ou un... Si alías, non? Sí, Si ou a alías. bocatería, un sitio deso. Ai, bocatería. Bueno, eu dei uns golpiños á carne, pero ainda podemos dar algún máis, Vale, esta é Mira. unha receita que podrías probar na casa. Mira, este é perfectamente. moi doado, Está cortando, Moi que doado. está facendo Xulio. Mira, vamos a salgar un pouquiño aquí. Póntate un pouquinho, vale. Aí está. Vamos a salgar un pouquiño. E agora que vamos a facer é, mira, vamos a enrollar así, porque vamos a estender aquí xa. Eu vou mirando para Mira, copiar despois na vamos a casa. estirarlle unhas cordiñas porque vamos a apridar, vale? Vamos a meter así 4 cordas. Un pasteliño, non? Sí, vamos a facer como se fora un Pero rolo, o sea, rollo de carne. empezastes un rollo de carne. moi forte para ser un de xuño, É logo. Home, porque son receitas así moi de verán, ainda non entramos no verán, Ah, pero, estamos... pero están todas as festas aí xa Están. petando a porta, É certo, que empezan as Petando a festas. porta. Eu apúntome a todas, Move un pouco aí, Sabes que ver moi descansado. están Claro. en Eu Ponteceso, tamén non hai Mira, vamos a problema. meter aí un par de sabes que en cordiñas. Ponteceso creo que é Brantos, me parece que se chama Brantos en Ponteceso, teñen a festa do Raxo esta fin de semana. Sí, a 31. 31 edición. Mira, 31 edición. A ti tamén te chivaron, verdad? Que atento estou nas reunións. Sí, sí. Ai, Por si, Teño que Brantos, anotar no Ponteceso. calendario todas estas festas. 31 edición da Este é festa do moi Raxo esta fin de semana, o sábado, por si queredes ir. Mira, vamos a coller xa unha parte do recheo, teño aquí unha culler. Ti non me pediches, por favor, nada. Por favor, no, porque ti, senón, Ai, pobre. se non te poñemos a traballar, non ter máis que malas traballas, non. ideas. Se Mira, non vamos a traballas, meter non cobra, non? aquí un pouquiño de recheo, Moi ben. vale? Vida vai boa. Aí está, vamos a deixar isto que se siga facendo por aí. O Ahora que recheo vamos a pode ir en facer é- quente sin problema, Xu. Sí, claro. Sí, porque vamos cociñar ahora. Xa, Ah, vale. Xa, vamos, no momento. Mira, agora que facemos é, vamos a facer, atamos o principio. Wow. Wow, fantástico. Isto vai O seguir así final- ou apago? No, no, dalle. Ah, que non quero que se chequee. Mira, ti sabes que un rolo de carne, cando utilizamos a tenreira, que lle leva moito tempo, porque isto vámoslo facer en tempo real. Hoxe non hai trampa, Non podíamos empezar o novo O novo- a voltas co prato facendo trampa, entón xa virán as trampas. Xa sabedes Os que atallos, non? neste atallos, programa os non é cambiazos, trampa, Xulio, é magia da televisión. Son cambiazos. Que ás veces Cando vou no aparece unha os cousa que non dá atallos tempo a non se cociñar, verán. aparece No, verdad. cociñada. No, porque pois Sobre todo porque suele estar tráfico. Hai que ter cuidado cos Eu pensei atallos. por un atallo, cando me dou conta, vou ao principio. Bueno, pues mira, quitamos este excedente, ahora que facemos é, vamos a botar aquí un poquinho de aceite. Move un poquinho eso, cañotas, que estás moi... Olló, Eu axudo, se fai No, mira. Ves, É ahora máis. un poquinho de aceite, que este ben quente, ahora que facemos é, vámoslo botar aí e vámoslo ir marcando. é máis, non quero que te canses e que che vou pedir que te sentes. Pero antes, terme que dicir cal das dúas levarías ti para arcade, se tens que escoller. Non son ostras, pero... É difícil, é difícil. Pois non sei que dicir, O dela ten moi boa pinta, Sí. o del tamén. Teño bo dente. As dúas non podo levar. Pero non tes unha favorita. Ele é a miña debilidade. Ela me encanta como cociña, pero ele é a miña debilidade. Ele é a miña debilidade. Pero non sei. Eu creo que neste caso levaría... Vale. Pero bueno, hai que probar. Que conste que Hai non que probar, parece... hai A que túa, probar, a hai túa que resposta non parece moi xusta. Porque ti tiras por Xulio. Pero bueno, veremos a ver que pasa. Veremos Despois a ver que probamos e a ver que está a Exactamente. cousa. A ver, Vouche pedir a ver que se non te vayas á fallo. zona de sufridor, despois chamamos, vale? Un aplauso para Marisé, que está con nós na Voltas co Prato. Ben de Arcade en Soutomaior. Antes teño que preguntar, a ver, non sei como... Que é o que vai facer Bego ou como vai Begoña, se quere... Pois a verdade que vou Contar bastante, algo. vou bastante ben. Sí? Mira, primeiro fixenlle ovo Ajá. para que humedecera un pouco, depois paseno por un pouco de fariña e outra vez volveu ao ovo. Vale. E agora vou no pasar por un pouco de pan relado. Super crocante. E por vámoslo fritir e facemos a salsiña, que che parece? Pareceme ben. Entonces, Sinxelísimo, Pode facer cualquera, tú podelo facer. Mentras tanto, eu contolle cousas de Galicia, se parece ben. Perfecto. Vale, vou contar cousiñas de Galicia. Recordade, ademais, que o lombo, ou máis ben, todos os músculos que están alrededor da columna vertebral, o lombo, é o que chamamos o raxo normalmente. Así que, de sempre, foi moi estimado a mianda, e o máis habitual é comelo en anacos, adobado e fritido, ou con patacas e pementos de herbón. Unha delicia. Xusto así é como podedes atopar en case calquera restaurante galego. Se falta raxo na carta xa non é o mesmo. Hoxe, ademais, queremos ofrecervos outras elaboracións que paga a pena probar. Con mazás, castañas ou mesmo piña, queda riquísimo. Ou ao forno, cociñado unha peza é do outro mundo. Animádevos coas receitas de Begoña e Xulio. Son curiosas e deliciosas a partes iguais. E se non vos presta a cociñar, pois pasade pola festa de Brantos, en Ponteceso, que é a 31ª edición. E como sempre, seguídenos en @voltascoprato porque aí temos case todas as receitas dos días do ano e ademais podedes participar no noso sorteo. Un libro do A Voltas co Prato. Seguídenos. Seguídenos!
Vamos con Xulio un cachín. Ves conmigo? Ah, mira! Unha vez máis. Begoña! A ver, a ver. Mira o que está facendo esta muller. Estou fritindo Que estás facendo aí? un espeto frito, xigante. Volveu a xiganteza a miña vida. Quero que me des os datos de como se reboza Mira. isto, Bego. Primeiro paseino por ovo, Sí? depois por fariña, Sí. depois por ovo e depois por pan relao. Porque lle das dobre de ovo. Doulle dobre de ovo porque así quedame máis crocante e colleme ben o sabor. Vale. Entonces, queda moito máis. Eso podemos facer con filete de polo. Podemos facer solamente co filetiño así de lomo, xa queda moito máis rico. Vale, Queda vale. máis jugoso tamén. Porque ao facerlle a película por fora queda por dentro máis jugoso. A película! Película! A película. Hoxe estabas un pouco nerviosa Sí. porque ao volver neste 1º de xuño tiñas medo a trabar. Trabeime varias No. veces. Ahora, ainda no. No, hoxe durante o día sí, Sí, durante o día bastante. pero Trabeime. hoxe non, Ahora mismo non, menos mal. Pero dixen algunha trabucada. Como que? Dixen antes, non sei o que dixen xa. Julio sabe o que meteuse conmigo. O que fixen eu? Non sei, Nada. non sei o que dixo Begoña ni o que Xa non me dixo acordo. Xulio. Sí que é verdade que se está trabucando. Está me dicindo a directora que como te queremos moito, vamos respetar que poidas dicir un insulto, un taco. Un taco. Un taco á semana. Igual que antes. Sí. Moi ben. Gústame. Eu penso que non é necesario, Cálate, Xulio. A min ofenderme. Pero teñen que ser cáspitas. Oh, no, no. Ten que Caramba. ser... Conchis. No. Repámpanos. E non pode mandar o carallo a Xulio. No. Xa gastou da semana, xa. Xa está. Esta Xa semana... gastou da semana. O da Por semana. certo. Non digo máis, No, non digas máis. Por certo, se a xente quere concursar, ide chamando o número do programa, porque ao final vai haber unha pregunta, aí vos recibirá Rocío nese 881365536. Vale, chamade, aí vos recibirá Rocío, deixades os datos, e despois vai haber unha pregunta. Esa pregunta, bueno, digamos que é un pouco distinto a como era antes a pregunta de concurso, porque vai ter 3 opcións de resposta e tedes que acertar a que é. Máis complicado, o mellor, Ou non. Ou non, é Eran máis fácil. dificilísimas antes. Eran moi complicadas. Begoña dixo que estaba agobiada co seu primeiro programa e leva fritindo aquí 20 minutos. No, porque hai que fritilo. Porque senón despois queda... Eu ao ser un rolo, por o Vale. medio... Que che falta? Mira, non o teño ao máximo. Vale. Vale. Teño a unha velocidade media. Vale. Porque senón podes queimase por fora e non se cociña por dentro. Entonces hai que primeiro subilo un chisquiño e por baixalo. Vale, para que a xente sepa fritir. Hai que ir continuo. Facelle caso a Begoña Mar. Veña, vamos con Xulio Mar. Xulio! Queres saber o que me pasou xa? Que che pasou? Pois mira, antes cando me preguntaxe se tiñamos electricidade, Sí. Tiñas, antes tiñas. o que tiña era a luz prendida. E agora? Pero o forno non. Ah, no, para. O sea, tiñas electricidade, pero non o encenderas. Sí, é o que ten. É o que ten. Que non che de pa máis. Pero son os nervios do 1001. 1001, Claro, e Marisé, o xuicio de Marisé, tamén Sí, estamos aí. é verdade. Bueno, mira, eu que fixen foi... Eres o seu favo. Para que vexas a diferencia, vamos a meter estes que xa troceamos, Sí. vale, no forno. O ideal sería metelo así todo enteiriño. Este vai enteiriño, Buah, Que ten pasa? moi bo Que aspecto, desta maneira temos que telo uns 20 minutos dentro do forno. E desta... E desta vamos a deixalo aquí un segundinho máis. No, en 5 minutos, bueno, en 5 minutos, se o forno estivera a temperatura que nia estar, a uns 200, pero como vai estar a 100, pois a ver o que sabe. Vamos a dar este trociño que é máis pequeno, sabes? Entón, vai estar... Estás nervioso porque tes a presión de No, que no, no. Marisé é fan túa. Gracias, entón- Marisé. Bueno, No, será fan do prato. sí, pero dixo que eras a súa debilidade. Home, claro, Home, claro. é que... Bueno, isto é que ten a cociña en tempo real. Xa sabedes Bueno, mira. que neste programa cociñamos ou intentamos facer todo no tempo que Veña, temos de programa. vamos a ir ao forno, eu xa subín a rejilla para arriba. ¡Ah, que queima! Queimeime. Vale, Estás ben, entón, necesitas algo. no, vamos a intentar que nos gratine un pouquiño, vale? Va. Entón, abre aí, fai o favor. Chof.
Aí está. Bueno, Dixo que 5 minutos, veña, máis ou 5 menos. minutiños. Mira, Un e ahora pouco que vamos a máis. hacer? Vamos a desglasar isto, fora do lume ahora, vamos a quitar sempre alguna, ves, alguna mazá que queimado, quítalo, que non? queda un pouco máis torrada, entón vamos a meter aquí Que llevar meter? un tocazo de manteiga. Mira, Un tocazo. sí, moita manteiga. Moita manteiga, o que vamos a facer ahora é aromatizala con romeo. Romeo. Isto vai ser co que vamos a cubrir. Xa que temos que traballar así un poquinho a manteiga, o que vamos a facer é collín unha das mazás que tiñamos, cortámola en gajos e vamos a ter unha guarnición de mazá aparte da que temos por dentro. Vale. Que isto é o que non sabía ninguén. Que isto era o truco. Perdón, Rocío, Este perdón, era- directora. que isto era o truco. Inés. No, este non é o truco. Era O o truco truco. era cortar o raxo, que non estás atento. Pero é que, vamos a ver, non che dixen que me avisaras do truco para poñer o cacharro a ver se o vi. Ai. Perdón, É que, perdón. no, tío, é que, a ver, mía, hoxe non mira, acerto. vamos a ver, este programa ten unha estrutura, un Sí. guión e un presentador. Sí, Entón, intenta facerlle un pouco de caso. todo moi ben, menos presentador. Vale, pois vou con Begoña. Risa outra. Que non tenga pata negra, pero sabe que dá medo. O noso porco boquiño, o noso porco galego. Que non tenga pata negra, pero sabe que dá medo. Fixádevos que aspectazo ten. Que color. Que cor. Está dourado. Porque Esa ten- preciosa cor dourada. Aí está. Ese ten ese... Sí. ese- É que teño que conquistar a súa a Marisé. Sí, porque Marisé... Quero ser a súa debilidade. A ver, ela dixo que Xulia é favorito de entrada, pero dixo que o teu que lle chamaba moito a atención. Claro, pero teño que claro, pero eu necesito que lle chame máis a atención. Claro, sí. Desde unha semana de emocións fortes. Sí, é boa Tens que- tope, Ten que empezar outra semana Sí, con sí, emocións con fortes. emocións. Todo emocionante. Marisé, queremos te conquistar, así que estate atenta. Begoña sí, Vázquez quere o teu corazón. Bueno, en realidad quere as túas papilas gustativas, pero o corazón tamén. Que lle Mira. vai meter a maiores, a ver? Por mira, non lle botei moitísimo sal ao raxo, entón vamos a complementalo un pouquiño con aceituna. Porque xa son salgadas. Claro, son salgadas e vai lle dar así o toque así fresco tamén, a verán. Que? Espera, isto podría ser un cacharro. Podía ser un cacharro. Se non Vou podo probar. Vale, Eu Oxe. nunca se me dá ben. espera. Hoxe temos, no Nova Voltas co Prato, un super consello. Bueno, daquela Bueno. maneira. Ahora, Podemos usar un pouco de aceitunas en vez de empregar tanto sal para darlle ese punto salado ao noso rolo de raxo. un aplauso para Begoña, por favor, un aplauso. Grazie. Ahí va. Vamos facer unha Maravilloso. mayonesa. Maravilloso. Vamos facer unha mayonesa. Vale. Para aquela xente que nunca nos viu antes do telexornal, porque vamos agora. É que ahora Vale. está, ahora Claro. ascendimos. Ascendemos. Entendes? sí, sí. O Sí, seguinte sí. é quitarlle o sitio a Roberto, xa. Moito. Ou fazer o noso telexornal. Que diversión. No, o mellor Non damos pé con bola nunha Mira, noticia, eu por espera, menos. espera. Están os do telexornal sentados. Veño aquí a mirar, Sentados os do con telexornal preparados para nós metendo fame. Nós daremos la metendo volta, fame luego. ao telexornal. Vamos alá. 200 de aceite por un ovo. Un pouco de sal e un pouco de pimenta. No meu 200 caso de negra, aceite. porque a minha blanca faime estar estornudando todo o tempo. 200 de aceite por un ovo, un Exacto. pouco de sal, e un pouco de pimenta negra. E un pouco de pimenta negra. En este caso, a mayonesa que vamos a facer vai ter un toquiño doce, porque o marrao valle moi ben, o doce. O marrao, o porco... E as aceitunas. E as E as aceitunas tamén. E o vermú. Tamén. Aceituna ao vermú ou amarrado. O marrao. É que Por facemos ella. sin subir nunca a máquina Hasta que empeza a dar. hasta que empeza a coller, vai collendo o aceitiño Vai, vai. e xa está salindo, Deixamos a Begoña aquí facendo a maonesa e imos co público da Voltas co Prato. Imos con Marisé, veña, vamos para lá. Ahora aplaudidme, por favor, un pouquiño a mí. Por favor, por favor. Como estás, Marisa? Vamos ben. Ben. Sí. Bueno, gracias por vir ao primeiro programa. Moitas gracias a todos e a todas. Sabedes que podedes ter a oportunidade de probar unha das receitas se vos portades ben. Tú como aos nenos, como as cativas. Como estás? Moi ben. Sí, estás levando ben. Sí, sí. Sinteste presionada porque Xulio No. Mato ten que dar a talla? Ten que dar o galera. A talla hai que dala. Os dous. Os dous. Os dous. A ver, Teñen que- quero que... está- Mira, está vamos nivel. sentar aquí porque vou pedir á xente Está moito nivel. que vote con nós. Entón, xa que estamos aquí estreando grada, público, programa Prato Novo, quero que a xente me diga cal lle gusta máis. Así que, vades levantar a mão según vos gusta máis o de Xulio ou o de Begoña. Quen pensa que vai estar máis rico o de Xulio Mato que levanta a mão? Eu non sei o que non sei como é, del.
Non ti levanta qua. Pero vamos a ver, pola pinta. Pola pinta. Pola pinta. A ver. Vale, por aí. Vale. E o de Begoña, quen cree que vai estar máis bo? A ver, vou levantar por si O de acaso. Begoña. Pero non vale, non? Eu Hai me moi- levanto porque senón... Hai moito Begoña aquí, Hai moito Begoña. Se levanto Begoña, xa dou a... Claro, queren probar, Eu queren non probar. levanto ningunha porque senón... Marisé, vámonos, veña, pasa por favor diante miña, vamos a ir cos cociñeros da Voltas co Prato. Un aplauso para Marisé que está con nós. Veña, pasa por aí. Pasa. Seguiro. Vamos con Xulio Mato, rímate aí el, por favor. Uf, Bueno, que lle pues di moita A ver, presa. que é o que tres ou pasa? presionei moitísimo. tres ou catro me apoyaron solo, Sí, Pues moi pouca xente. vale, Pues para 3 ou 4 va a dar, para probar. Sabes que dixeron, Vale. ves? Eso témolo que arranxar, porque dixeron que ora estabas moi longe. Estaba moi longe. Estabas como moi longe. Pues hai que ir máis cerca. Hai que arrimar a Hai que ir máis cerca. Bueno, sacaremos isto do forno a ver o que saleu. Veña, va. Que sepas que o tiven que baixar porque o forno colleu unha Este forzaza, teño que levarlo para a miña casa, que Guau. é Mira, portátil, vamos a ten coller rodas. todo este jugo que botou e vámoslo botar na manteiga que tiñamos. Guau. Aí está quente, No, xa te vexo. E agora vamos para aquí. Guau. Ei, Aí está. Fasme Entón, medo, mira, ahora que faríamos, este iría enteiriño para aquí, po plato e tal, e aquí vamos a poñer, cal che poñeremos? Lombo, Este está un poquinho matar, torrado. cebola, Aí recheo. va. a min gustame feito. Romeo. Ben pasado, aí está. Aí está. Vamos a quitar estas mazás que temos as de dentro que van a estar jugosiñas. E Mira, agora que mira, facemos é- estaba vendo a xente da casa agora mesmo, Xulio Mato, Ahora, mira que imaxe, que preciosidade. Mira, esta salsiña Guau. da manteiga con Romeo que tiñamos por aquí. Que pinta máis boa. Vamos ya por riba. Conseguirá Xulio Mato conquistar de verdade o padal da nosa Aí está. convidada? Home, eu espero que sí. Este é un... Mira, pero mira canto tempo fixemos un plato de... Isto é Pois, unha festa. señoras, señores, vamos a dar un aplauso ao maravilloso Xulio Mato del Río. Un aplauso para él. Moita gracia. Vamos ver o de Begoña Vázquez, veña. Vamos para aí. A ver, xa... Ui, xa escapo que ten un cuchillo na... Vamos alá. No, sí, home, ahora son A mí buenas. tamén me pasa, a mí tamén me pasa. No, estou moi mansiña. Este é moi grande, este cuchillo. Estás... Guau. Pois Vamos este é alá. un recheo, A ver, isto tamén hai que dicir unha cousa. Co espeto é moi grande o espeto. Podemos usar espetos máis pequenos. Máis pequenos, sí. Ou enchelos. Dos de madeira É usar tamén. unha fritideira máis grande. Vale, aí que queda o roliño, ves? Estádelo vendo, Espera. Espetos cortarlle un cachiño. de polo con champiñóns, recheos de polo no, champiñón. de Perdón, de lombo, lombo. home. Lombo. Recheos de Mira, champiñóns, que Esto era na casa, se estaba robando as esquinas. Mira. Esa mayonesa que Porque é o máis crocante, a mí tamén me Con gusta. aceitunas. Sí, sí. Aí, Con aí, mermelada de pimento, era. de tomate. De tomate. Oxe, bar ben, Sí, polo con Estás pimento. atentísimo, Sí, sí. E ti tamén te trabas, así que cala. Non pasa nada. A vida Begoña, é así. podes apurar, é que Unha están salsiña. chamando do telexornal que queren Sí, sí, entrar. sí, sí, eu apuro. Xa van dar o tempo para que acabe. Aí vai, e vamos Vamos a o tempo rematar. xa. Veña, un aplauso tamén para Begoña Vázquez, que o merece. Cociñeira do Voltas co Prato. Vamos para lá. Marisa, por favor. A probar, como sempre, aí á dereita, no cabeceiro, na que mesa de probado. O cuchillo. Recordade que podedes chamar para concursar, Así que moi atentos e atentas ao que pode pasar. Marisé da Arcade en Soutomaior ten no seu padal Un gran o poder marrón. de vitoria. A ver, a ver. Bueno, sí, A ver, vamos a probar. Vai probando, veña. Vamos alá. Guau, que nervios, que tensión. que nervios, Milún, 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 primeiro de xuño, Milún. Forno apagado. Forno apagado. Begoña trabándose, Cañotes equivocándose. Non cambia a esencia do Voltas co Prato. No. Cambiamos de hora, pero siguen pasando as mesmas cousas, Sí, somos igual de monas. Bueno, pois imos ir coa pregunta de concurso. A primeira pregunta de concurso Que deste novo emoción, Voltas co Prato. Isto hai que mollar aí na salsa, Sí, sí, ti vai Novo dando. formato de pregunta. Imos coa primeira pregunta do Voltas co Prato. Estamos chamando, a ver. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Pura de Xinzo, non? Sí, Que boa terra, boa terra, que boa Xinzo, terra, Xinzo de que boa Limia. terra. Que boa terra, Xinzo de Limia. Pois veña, Pura, por 50 euriños vouche facer a primeira pregunta. Ademais, isto faise moito ali, en Xinzo. As preguntas. No, esta pregunta. En que época se fai tradicionalmente a matanza en Galicia? Espera, en diciembre. Espera. A ver, espera. A ver, espera. Vouche repetir. En que época se fai tradicionalmente a matanza en Galicia? A. En inverno. B. En verán. Ou C. Cando temos fame. Bueno, sí, era A en inverno é correcta, vale. pero Sí, foi estaba mal. dixendo mal. Un aplauso para Pura. Moi ben. Que leva os 50 euros da volta a comprar. Que liantes. Dixeno mal. Bueno, Pura, pois desfruta dos 50 euros, parabéns, xa sabes que podes vir cando queiras, vale?
Moitas gracias. Un bico grande. Chao, chao. Hasta luego. Pa vos tamén. Chao, chao. E agora Chao, chegou pura. o momento de Marisa que nos ten que dicir quen siento, gaña. pero Esto teño facemos que apostar por igual, ¿no? Como? Por Julio, lo siento. Por Julio Mato, aí está. Julio Mato, vencedor deste Milún, deste 1 de xuño. Lo siento. Bueno, foi así, foi así. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Queden co Telexornal Serán. Ata mañá.